O Partido Socialista de Pontevedra aposta por un proxecto innovador para construir o aparcadoiro disuasorio máis grande da cidade. A candidatura de Iván Puentes pon os ollos na praia de vías do ferrocarril que existe entre as estacións e o barrio da Parda. Unha placa volada, aberta polos lados, por tanto traslúcida, por tanto, habitable e perfectamente compatible cos usos residenciais da zona. E unha placa volada que na súa parte superior destina aproximadamente 25.000 metros cuadrados para aparcadoiro disuasorio. Este novo estacionamento sur acollería un milleiro de novas prazas de aparcadoiro no treito que vai dende o albergue de peregrinos ata o punto no que os edificios da rúa Camiño de Ferro se aproximan ás vías. Xa contra a pasarela, 12 de novembro, converterase nunha zona verde. Será unha pasarela, será unha parte máis reducida para distanciala tamén das casas, un parque verde en altura que lle dea máis calidade de vida a toda esta zona. Vai ser tamén o gran aparcadoiro deses pabillóns da Parda e desa actuación que está prevista na parcela máis próxima á estación, por tanto, probablemente nos permitirá liberar parte dese terreo que se iba a sacrificar con cemento puro e duro nunha zona que a día de hoxe é verde e, por tanto, ter un parque máis grande en torno a eses pabillóns. Segundo o candidato socialista, esta placa volada permitirá tamén eliminar parte do ruído que produce o tren ao pasar preto dos edificios e resolverá o problema de conexión entre Conde de Bugallal e o barrio do Gorgullón. Esa pasarela terá diversos pasos peonís que permitan salvar a vía do tren e poder acudir aos xulgados, acudir aos futuros pabillóns da Parda, ao parque que estamos proxectando en Conde de Bugallal ou ir ás estacións de bus e de tren simplemente en liña recta atravesando a través deste aparcadoiro. Puentes engade tamén que este novo estacionamento viría a completar realmente a intermodalidade en Pontevedra, solucionando a escaseza de prazas de aparcadoiro das estacións de tren e de buses. Ten que servir para que un se traballa en Vigo, se traballa na Coruña ou se marcha a calquera destas cidades a través do eixo atlántico, poda deixar o seu coche, poda coller o tren, que é o que todos desexamos, e incentivemos dese modo tamén o uso do transporte público. Recuperar un fermoso espacio, non? Convertido zonas verdes, zonas amables que te permitan que unha vez que chegues e aparcas, poidas xa comenzar a camiñar e entrar no núcleo urbano de Pontevedra. A mí me parece unha idea extraordinaria. O compromiso de Iván Puentes é comezar a redacción do anteproxecto nos 6 primeiros meses de goberno.